Moi boas, moi boas, vou saudando aos que ides entrando Non estaba explicando nada, estaba esperando polo menos a que houvera unha ou dúas persoas E agora si xa podo comenzar O caso é que prometimos un directo o xoves Mais o xoves non puiden facer o directo porque estiven liado con outras cousas O Benres viaxaba e eh, hoxe levo todo o día mirando da miñoca cativa esa que lle trouxemos de compañeira a Lina Pepa. Entón, o caso é que este directo era para explicarvos varias cousas. Estou no mesmo sitio de sempre, pero é noite, claro. Entón, só vedes as farolas. Aquí está o noso amigo Opino, podedelo ver máis de cerquiña. Este é o Opino. E aquí estou o pé do Opino, que é onde tiño a cobertura, eh? E pa contarvos varias cousas A primeira, este directo está aquí en Instagram Vou no colgar despós en Youtube Para que a xente o vexe en Youtube tamén eh, a cousa é a seguinte, explicarvos un pouco, mañá, a esta hora, máis ou menos, comezará o directo oh, de Orgullo Galego, o seu terceiro directo no YouTube, eh, no que participaremos varias e eh, varios youtubeiros e eh, youtubeiras do, do, do eido eh, galego falante. Eh, vexase o Laxón Mario, vexase o Jato Cósmico, vexase Nurias Pasandín, eh, o Son das Ideas, eira de nubes baixo ti eh, estáse me olvidando xente seguramente pero bueno, aí ben lina estáse me olvidando xente, pero bueno e un servidor tamén vai participar outra cousa, vou saudar tamén por aquí a beira do mar eh, outra cousa que vos quería contar é que na canle de Youtube hai moito material, hai 181 vídeos xa en canto subo o seguinte haberá 182, lóxicamente entón, eh, só explicarvos como chegar ás cousas máis doado que dándolle o scroll, dándolle a rodiña do, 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 do rato e é coas listas de reproducción. Hai 10 ou 12 listas de reproducción, vale? Unhas receitas nun minuto, outra de turismo sprint, outra das conversas da Lobeira, que chegará a nova tempada en breve, moi en breve, estou preparando unha cousa para darlle unha volta, e, outro de blog, o sea, motoblog de dos viaxes en moto que fixen máis a lista creí unha lista de reproducción para as listas de canles de Youtube que conto ampliar información de algunhas desas canles, facer vídeos temáticos, incluso pedíronme por redes sociais, e teño que facelo, e vou facelo, e pedíronme un vídeo coas canles que non saen na lista pero que si sí están en activo e vou non facer porque hai moitas canles que o mellor non están tan tan en redes, vale? E que é moi é, é, recomendable que as vexades. Eso por un lado, o que como podedes chegar na canle de YouTube a Lobeira Today, de mismo nome que esta, eh, as cousas moito máis doado, que é a través das listas de reproducción, vale? Tentarei facer unha grabación de pantalla para facer un mini tutorial de como chegar a esas listas de reproducción e incluso como crear unha lista de reproducción. Outra cousa, este Nadal, este atípico Nadal, creado polo noso amigo Covid, eh, non vou facer vídeo de apertas, senón que vou abrir a miña fiestra para que vos amosedes vos, para que vos pois fagades un anuncio do que queirades, promocionedes a vosa canle, promocionedes unha camiseta que vendedes, promocionedes os vosos dibuxos, promocionedes a vosa cadela que, que vai ter cachorriños e os queredes colocar, o que queirades. Cedo vos entre 30 segundos e un minuto a cada un que me mande un vídeo. Se o vídeo dura 20 minutos, pois pues está aí, para que a xente o vexa. Eh, todo a cambio de que ao final desa recomendación digades unha aperta a lobeiristas, ou apertas lobeiristas, algo así. Non sei que vos parece, pero o caso é que cedo vos iso, cedo vos esa, ese, eses 30 segundos, un minuto, para que vos contedes o que queirades, dar un consello, eh, dicirme o mal que o fago, dicirme o ben que o fago, o que máis vos gusta, o que menos vos gusta, eh, mirade a miña canle que é tal canle. Cedo vos para o que queirades eses 30 segundos, un minuto. Vos diredes o que queredes e o que non queredes facer. Mandadesmo a fran.aloveiratoday.gal mandadesme os vosos vídeos por, por WeTransfer ou, ou directamente se son curtiños e, e xa está. Eso era outra cousa que vos quería dicir. E a terceira cousa... E a terceira cousa que vos quería dicir é que está por vir está por voltar a Canle porque este tempo foi un pouco raro, vale, estes momentos de, de tal dende de, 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 de o verán non vou dicir que estiven na merda porque non é verdade, pero sí que é certo que me queimei con toda esa voráxine de facer un vídeo diario de entrevistas e todo isto vou dar un puntiño máis de luz a isto aí, con todo este esta voráxine de facer un vídeo diario e todas estas cousas, pois pues, sí que é certo que un se queima. Traballando a diario, un perde as ganas de traballar despois, vale? Entón, dicirvos que xa estou completamente online, eh, ainda que non parei de publicar cousas en Instagram, vale? Como sabedes, estou facendo unha, unha lista de un tema diario de unha banda distinta cada día e hai unha lista en Spotify os temas da lobeira que podedes seguir, eh, nesa lista estou metendo porque para quizá para amosarlle a xente que non ten claro eh, darlle a entender, aínda que hai moitas listas xa en Spotify con iso darlle a entender a xente que todavía non ten claro é eh, Radio Galega eh, darlle a entender que que se pode poñer un tema dunha banda diferente cada día en galego sin tirar de, de, dos mesmos dos mesmos tópicos cada día das mesmas dos mesmos temas e poñendo temas en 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 inglés ou en español. Pódense poñer temas en galego todos os días de bandas diferentes. E iso é o que tento demostrar con este esta historia, coa que levamos xa casi 2 casi 200 cancións. Imos camiño das 300 e despois as 365, cando bote un ano facendo, e que eu son moito de retos dun ano, cando bote un ano facendo, paro irei metendo despois cancións cando me saia. Eh, iso, voltarán as conversas da Lobeira, dándolle un xiro, xa o veredes no seu momento, o xiro, se si vos conectades mañá o directo do Orgullo Galego, poderedes ver unha, un pouquiño dese xiro, pero non vou aclarar nada. Veredelo na primeira conversa. Eh, voltarán os motoblogs. Teño preparado xa o primeiro e o segundo capítulo. Sairán ou un ou dous capítulos cada día que publique o motoblog. Voltarán as recetas da Lobeira, as recetas da Lobeira que xa vos tiña prometidas dende antes do verán, voltarán coa axuda de Sonche, de, de Sonche Cousas Dun, de Tuiteiro, que me botou unha má, el foi chef, e botou unha má con algunhas cousicas, vale, para facer vídeos ben, ben curiosos. E, voltará o turismo sprint, porque teño moitos viaxes videografiados que aínda non vos amosei, porque non sei se lembrades que me quedei en, a, en Hamburgo, quedámonos na viaxe que fixemos ata Oslo, quedámonos en Hamburgo, e polo camiño pois, cruzamos o, o, o Báltico, eh, chegamos a, a Malmo, estivemos en, a, en Göteborg e estivemos en Oslo, e de volta estivemos en Bremen, onde lle cantei a, a canción dos trotamúsicos músicos a a estátua que teñen alí dos dos músicos de Bremen. E iso e de lo ver, i de lo ver. E que máis? E farei tamén seguramente, pois algún que outro vídeo deste estilo, algún directo, contestando as vosas preguntas eh, e todas estas cousas. Dicirvos hola a todos, os que me saludastes, vale, porque non, non estou eu, estou contando vos cousas moi rápido porque a batería é eh, a que. E nada máis, abro turno de preguntas rápidas, se si queredes facer algunha pregunta rapidiña os que estades a ver isto agora mismo, e se non, se non facedes ningunha pregunta, ningunha, ningunha, eh, dou por finalizado este breve directo. Lembrade, mañá sobre esta hora andaremos pola canle de Youtube de Orgullo Galego, unha canle de Youtube que ascendeu meteóricamente sobre na lista de decembro, Empezou con 10 a primeiros de novembro, 10 xeareiros a primeiros de novembro e chega xa aos mil. Está, se non está preto, xa sobrepasou os mil seareiros, nun mes mil seareiros, o soño de calqueira de calqueira de nós que estamos en Youtube aí traballando e non damos a cadado. Entón, eh, nada máis. Non hai ninguna pregunta ou non chega porque a conexión é unha merda aquí. Eh, mirade que pasada, a ver si... Bueno, sigo estando aquí, eh? pero apaguei a luz. Escoitade que calma. Nada máis, chavalada, vexo que non tedes ningunha curiosidade, pois, porque aquí non chega nada, isto non se quedou, non? Non, pois, nada máis, vémonos mañá na de Orgullo Galego e aos demais, coidade vos moito, coidado co virus e apertas. Oui.